Andrés. ¿Qué tal, Pepe? ¿Cómo va y todo? También va y me ven. ¿Y a ti cómo chupas? ¡Boca la boca! ¡Boca la boca! ¡No me digas nada aquí! Fungo yo médico y díxeme que tiño ostras aminasas por las nubes. Que no, que... Bueno, calla la boca. ¿Aminasas? Que yo no sé qué carallo son ostras aminasas. Eu tampouco. Eso van ser cousas que inventan os médicos. As transaminasas esas non existen, ó. Eso é pa meter medo, é pra facer que... Como que saben, entendes? Pa demostrar que estudiaron. Pois saberán, non sei se saberán ou non, pero a min quitou-me o alcohol. Quitou-cho o alcohol? Quitou-me o alcohol todo. Arre, carallo, por médicos tamén. E digo, eu... Non terás tía aí por aí un pouco de... ¿Tes o no tes? Verso. Algo verá, oh, algo verá, a ver. Pues mira. Teño. Teño pack completo, teño una oferta de pack. ¿Qué tes? Teño aquí. Agua oxigenada. Alcohol de 70. Betadine. Y unos bastoncillos para las orellas, que esto es regalo de casa, se leva lo pack. ¡Pero Pepe! O alcohol é do bo, do que escoce nas feridas. Sabes, do que se pica, sanica. Que a mí, este alcohol non foi o que me quitou. Pois daquela, eu non estou aquí para perder todo o día, sabes? Non ando con rollo, Pero, a ver, Pepe, pero razona un pouco que a mí o alcohol que me quitou foi o de beber. Non foi o das feridas. Arre, carallo, Andrés, pois explícate. Dese tamén teño. Depende calqueiras, ó. Depende do que queiras. Dame un calqueiro, eu que sei. Dame un, que tes? A ver, que tes por aí? Podes levar viño tinto, que sei que é moi bo, porque é moi ácido de nuestro señor e dá unha acidez moi forte. Tamén podes levar cerveza, que tamén teño, se queres, que xa dan uns gases maravillosos a cerveza. E pa andar no motorillo, seguro que che ven ben para subir as costas. Pois podes levar o que queiras, depende da necesidade que teñas de beber. Depende pa que utilices a bebida. Pois eu, pois pa beber, pa que vai ser? Xa, home, xa, pero depende se utilizas pa quitar unha pena, ou pa divertirte, ou pa... Ou pa puñerte agresivo, hai xente... Pepe, pero eu bebo a calquera hora, eu é pa beber a todas horas. Eu non teño preferencia, home, dame calquera cousa que tiñas por aí. Ti queres algo pa beber así frecuentemente, non? Si, unha cousa pa beber así. Unha cousa como o champú que se pode tomar a diario casi, non? A ver, non, tens algo por aí ou que? Berres. Claro que teño. Teño o produto axeitado pa ti. Que tes? Teño aquí. Licor, café. Etiquetado da casa. Pois sí que... Oixe, material, pero bobo. É licor por un lado para emborracharse e por outro lado é café, para que non che veña o sono. Pois a mí... Sabes, para que non che veña o sono e poidas beber día e noite. Pois a mí vame perfectamente, que eu viña, xa estou empezando, xa teño ganas de beber, canto che levo, Pepe. Xa, si, deixa así xa. Pois viña, non te teño máis, é que... Que vou a ver si... Viña, pois, vou no meter aquí. Xa o levo. Xa, coño, non ves que pasan. Viña, Andrés, oiche. Si. Con cuidadiño, que xa non somos rapaces, vale? Viña. Dalle un bico a tua muller da miña parte. Se non andados da tua parte, home, viña. Xa, a botella, que vai ca miña etiqueta. Díxeme que... Ala, tá logo, Pepe. Tá logo, Andrés. Tá logo, Andrés.